Rosalía de Castro foi unha poeta e novelista galega que escribiu tanto en galego como en castelán. Naceu o 24 de xaneiro de 1837. O seu nome completo é María Rosalía Rita de Castro. Viviu en Santiago de Compostela, Padrón en Madrid. O pai de Rosalía era sacerdote, polo que non pudo ser recoñecida. Por iso, ata os 5 anos, foi cuidada por as súas tías paternas. Allí estudou francés, música e debuxo. No Liceo da Xuventude de Santiago coñeceu as súas interactuais entre os que se atopaba Manuel Murguía. Aos 18 anos, Rosalía baixa a Madrid e ali vive con unha prima da súa nai. En 1857 publica o seu primeiro poemario, A Flor. Cal recibe críticas favorables de Manuel Murguía. Aos 5 anos regresa a Padrón con a súa nai. Ali pasou a súa infancia e a adolescencia. Cal coñece a escritores e poetas como Gustavo Adolfo Bécquer. Rosalía de Castro ten un museo en Padrón, que era a súa casa. Ali ten todas as súas obras e libros. As súas obras máis importantes son Cantares Gallegos en 1863 e Follas Novas, publicada en 1880. Casouse o 10 de outubro de 1858 con Manuel Murguía. Cando súa nai morre, fai un libro chamado A mi madre. Rosalía de Castro e Manuel Murguía tiveron 7 fillos: Ovidio, Amara, Gala, Alexandra, Aura, Adriano, que faleceu un ano despois do seu nacemento a causa dunha caída, e Valentina, que falleceu no seu nacemento. Rosalía naceron en Galiza. A morte da nai de Rosalía en 1862, o matrimonio trasladase de novo a Padrón. Ali escribe o seu libro A mi madre en 1863, escrito dende a ternura e a dor trala morte da súa proxenitora. Esta época escribe unha das obras máis famosas da súa biografía, Cantares Gallegos. Tiempo despois, Rosalía de Castro morre. ¡Fin!